a pinza unha roda dun coche un disco que o pegamos e un imán que se coloca así. Trátase de que a agulla que enganchamos o fío non toca o imán, pero queda levitando. ¿Y cómo se llama? Wow. Como vedes, non toca o imán, pero sí que aguanta no aire. ¿Cómo se llama? Roda magnética. Explícanos, que bonito. A ver, pois está feito cunha botella de plástico, que vale calquera botella de plástico, con tapóns de botellas, tamén vale, con dous pinchos morunos, con dúas pallas, un motor e un cuello dunha hélice, e un cuello dunha botella, perdón, que fai de hélice, que hai que cortar para que quede como unha hélice. Entón, enganchamos estes cables que se chaman cocodrilos ao motor e agora hai que enganchar o cocodrilo la parte de la pila. Y hace que el coche se mueva. O largo, pon o largo, así. Mira, tía, ahora hai un problema cos que non vendían